con los vendavais, portas giratorias, lobbies nos gobernos, multinacionais solicitando políticos con contactos e viceversa. DMC, Tato Persa, versando, somos a palabra da rúa e da aldea que afoga comunicando o parte a pozo promo que deriva multitude con proporcionalidade nunha sorte. Toda, boas noites xente toda, a esta festa do repente teño eu aquí ao meu lado o amigo José Chusende. É para nos unha honra, rejeifeiros, rejeifeiras, aquí está ao meu lado a Olalla de Negreira. Vimos aquí enrejeifarnos, haiche moita emoción, e xa que dades as palmas tamén dades para vos. Tamén dades para vos, para García, DJ Mil, para DJ Mil e Ría, pido outro aplauso aquí. Teño tamén que dicir, levo no corazón, aquí temos 3 concellos grazas á organización. Ai, eles son amestos, e son tamén Compostela. Un saúdo para eles, para miña filla Estrela. Esquecerame dos nomes, mais a min eso non me pesa, porque se estamos aquí é por amor á lingua galega. Ai, por amor a nosa lingua, a voz de todas e todos, rejeifando compañeiras construiremos o noso pobo. Temos un pobo boísimo, temos un idioma xenial, e con isto da rejeifa imos ser universal. Imos ser universais, e xa chamo agora aquí, que subades de Ames a Concelleira Pampín. Noite a todas e a todos e moitas gracias por vir. Empezamos ca entrega. A primeira nos dentes. Aguanto. Esa vai dar en medio. Espera un pouco. Neste caso, o Reguei Premio é para a regueifa máis aguda en categoría escolar e é para Uxía e Itaísa. Mamá, non quero estudar. Dade as jorras están siquera, non? Hai na rejeifa cantada, e agora, compañeiras, ven para a mellor falada. Ben para a mellor falada, pensei que te equivocaras, estas cousas son así, as cousas improvisadas. As cousas improvisadas, ai, digo eu de repente, ven aquí nacendo baixos, ai, como unha semente. Ai, é como unha semente que nos ven aí de moi atrás. Ven dende a Idade Media, ti sabes o que dirás. Ai, eu sei o que direi, porque hai anos aquí facíanse de amor, de amigo e de escarnio e maldicir. E de escarnio e maldicir, niso ti tes boa razón. Eu son chea de menores, prefiro che atención. Eu prefiro atención, a rejeifa daquela, e por iso hai amigas, hoxe veñen de Burela. E aquí foi xa unha pista, temos que continuar.
que aquí viñamos dar premios, non queremos enredar. Non queremos enredar. Eu pido, por favor, xa nos retiramos nos trovador e trovador. Compañeiro, ai, por que non somos nós os únicos que aquí cantamos, os únicos que temos voz. Iso diralo por ti. Ai, boas noites a todos. Estos humanos, mira de parrejeiros, estes teñen moita gloria. E aquí están os aprendices, faltalles moito talento, cantanche moi rapidiño e non ten en conta o tempo. Secho, ti non me escoitabas, pero xa cho dixen antes que hai entre bambalinas habíache moito moinante. Ai, aquí haiche moinante, ai, aquí este ten voz, ai, mirade para el que veu do grupo nós. Eu xo vou a repetir do dereito e do revés. Nós somos os verdadeiros, estes son do AliExpress. Veña, arreando. Bueno, eu penso que me dixo que o pai dixe, papá, por favor, papá. Eu creo que aplaudistes moi pouco. Dixo papá e mamá, eu creo que lle aplaudir un pouco. A ver, un forte aplauso. Non marchemos longe. Aí xa estuve. Viajo, vouche facer unha treta. Hasta logo, miña amiga, entrégame a chuleta. María. Amigo de improvisar, no me... No, espera, empezamos. Volvemos para atrás. Ai, o Lupe máis Manolo. Non me vai sair agora nada. Esto da regueifa. No, empanada no. Eu traía 4 regueifas tan chulas que acabo de meterme embolado. E eu quero dicir as miñas regueifas. Mira, regueifa, regoufe... A produción non funciona. Regueifa, regoufe, a ver... A ver, veña, doulle. Se non chego ao seu fin, vou pedirlle a este público que me lance un comodín. Eu no Concello de Teo son concelleira de lingua, levo con orgullo. Usar a nosa lingua. Repetición esa Lupe. No. De vista un pouco. Pero de que? De que a coñecedes logo? Pero contalle esta xente... Ai, non eran chufis, non? Tampouco fai falta que digas. A ver, arrímate aí e contalle a xente onde vives. Moi boas tardes a todos, que vos non tades o tanto. Nós somos mulleres bravas que vimos de Coristanco. Nos vimos de Coristanco, que o decimos con cariño, que viva a nosa terra, que viva Bergantiños. Queres regresar con nós? Vamos a intentar, isto, elas non sabían nada, María tampouco, Lupe hasta aí pouquinho tampouco. Achegados pa aquí, por A favor. xente hai na que meter nun embolado. Achegados pa aquí. A ver, María, quen de vos quere regueifar? Tú faz o xogo. Aí vai, Tamariz, veña. Todo, un momento. Fanfarria, taquicardia. Diante de cada asento que tedes aí, hai un micro inalámbrico. Tipo, é invisible. Tipo, son moi modernos.
Entón, como isto está grabando aí o retratista, faríanos falta un coro para cantar esta canción. Eu creo que vai sendo hora de homenaxearnos todas e todos os galegos para dicir que a regueifa está viva, que é unha ferramenta de cambio e que non somos o seu motor. Así que improvisade, regueifade na vida e, sobre todo, queda moito mellor dicir que fagamos jazz. La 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 está moi ben para Ternanisa está moi ben. Sí, está ben. Pero mira, eso sempre quixo dicir. Vou-vos dar a despedida neste palco de madeira e remato a regueifa, remato a sementeira. La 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 porque a forza da regueifa, esa forza non somos nós, é a forza que vos sae a vos dentro do corazón. La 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 Esto hai no que contar e hai porque así que se nota. Mira de que aquí a regueifa está de moda. Pero é que ainda faltan premios que non demos la cantada. Aquí dan pinchos, estos cosas dan pinchos. Acabamos de ocurrir, o sea, a gala está marcada, non? A gala hai unha escaleta, todo isto, vai todo marcadísimo. Sí que a seguimos moi. Seguimos e tal. Que vos parece, mentres que monta García, se baixamos ao público e vamos facendo así, non? Igual, meténdonos un pouco. Como no luar, venga, como no luar. A ver quen quere cantar, a ver, quen quere cantar connosco. Mentras facemos o conto de la la, miraría o señor que está rascando a cara, dice, para que non cuele, aquel da cara. Canto máis te tapes que hora. Para mí que é o señor cura, Mola facer isto. Cantase aí, cantase aquí. Mira, outra víctima. Non mires para atrás. Sí, a chaqueta vaquera. Daste conta que se acenderon as luces e fixaron todos? Vale, pues entón, sodes cómplices daqui da negligencia atómica, sí. Olha, o señor da gorra. Que bo, aquí de todo. O peor é que hai unhas caras coñecidas, eses son os que lle tocan. Hai unha concelleira que non regueifou aínda tamén a primeira. No, pero a ver, isto é para demostrar que non só imos a polos concelleiros e concelleiros. Imos a por todo o mundo, non hai problema. Non hai problema. A ver, vamos a ir. Ali está Mariña. Vamos a ir. Eu sinto-me moi poderoso. Sabedes que pasa? Que se regueifades quedades un gusto, no peito, unha enerxía insuperable. Isto é como cando van a vista. O Estado controlado por poderes neoliberais, control de territorios e ainda máis, portas giratorias, lobbies nos gobernos, multinacionais solicitando políticos con contactos e viceversa, e jato persa versando, somos a palabra da rúa e da aldea que afoga comunicando o parte, a voz do povo que deriva multitude con proporcionalidade nunha sorte de titán enfurecido, tense por divino a quen sabe denigrar con mayor elocuencia, dicía Espinosa, son la cosa nostra, vivindo a túa costa, a oligarquía, os de arriba, para eles deus, son os cartos, son narcos traficando coa túa vida, só hai unha saída, darlle unha hostia nas ventas ao monstro e construir autonomía. Como é? Todo poder que lle rouban e deberá de exercer a xente. Cleptocracia, quitar a forza, o dominio dos ladróns. Cleptocracia, a institucionalización da corrupción.
que dis. Aposta que non toda aposta da festa xa en Wikileaks. Vixíante máis cámaras que mochos en Twin Peaks, porque o París Dakar agora é o Dakar París. Tomei a pastilla vermella pero busco azul, que máis dá Superboc ou Estrella, ambas dan polo cu. O monstro da Unión Europea ven a verme en Waterloo. Eu con estos pelos, sin look de moderno de club, terei que tomar gin tonis, levar